Saúdos, como están? Tal e como levara no seu programa electoral, o PP vai introducir algunhas modificacións no plan especial do casco histórico. A primeira delas xa está en marcha e ten como obxectivo permitir o uso comercial nos inmobles da zona vella máis alá do primeiro andar. Deste xeito, di a concelleira María Pardo, vaise diversificar o tipo de negocio e evitarase a proliferación de edificios baleiros. Ao mesmo tempo, anunciou a edil, o Consorcio está a traballar nun estudo que podería derivar na restricción de algúns usos comerciais no casco histórico, probablemente dos hotéis, os establecementos de comida rápida e as tendas de souvenirs. A primeira das modificacións puntuais do plan especial do casco histórico que quere introducir o goberno local xa está en marcha. Trátase de posibilitar que a totalidade dun inmoble sexa dedicada a uso comercial, algo que ata de agora está limitado ao primeiro andar. Deste xeito, segundo o Executivo, diversificarase o uso dos establecementos e facilitaráselle a vida aos veciños da zona vella. Que no se ha conseguido hasta ahora, porque todos los años se pierde población en el casco histórico, pues es que la ciudad no sea solamente patrimonio para los turistas, sino que también la disfruten los ciudadanos compostelanos y vivan en ella los ciudadanos compostelanos. Para eso necesitan una serie de infraestructuras y de espacios, como puede ser un supermercado. Segundo María Pardo, o Concello recibiu nos últimos anos algunhas solicitudes de licenzas de actividade que tiveron que ser desestimadas porque lles afectaban a inmobles completos, como foi o caso, dixo, dos antigos almacenes El Pilar. A intención do goberno local é que esta modificación puntual entre en vigor no prazo de 3 ou 4 meses. De xeito paralelo, o Consorcio está a realizar un estudo de usos do casco histórico de cara a unha revisión máis profunda do plan especial. O obxectivo é ver se se poden restringir determinados tipos de negocio que se consideran saturados, como os hotéis, establecementos de comida rápida ou tendas de souvenirs. Para compensar, poderíanse fixar incentivos fiscais para outros comercios. Un estudio y análisis sobre la variedad de usos que existen en la actualidad, las consecuencias de los mismos y las propuestas para lograr pues, que sea una ciudad viva y que haya otra variedad de usos y no solamente estos. En este sentido, bueno, pues se van a buscar alternativas, no os lo pongo aquí, pues de tipo también fiscal, de incentivos o restricciones a determinados usos. Entre os negocios que se queren promover, a concelleira citou os de artesanía. Ademais dos incentivos fiscais, María Pardo falou da posibilidade de que se concedan axudas ao aluguer. En todo caso, aclarou a edil, esta revisión máis polo miúdo do plan especial farase a longo prazo. Segundo María Pardo, calquera cambio terá como principal obxectivo que a zona vella de Compostela non se convirta nun parque temático e que deixe de perder habitantes. E mentres na Selva Negra, a concelleira de Medio Ambiente inauguraba o primeiro dos 6 composteiros que o goberno local vai instalar nos parques públicos de Santiago. Esta rede permitirá transformar en abono restos vegetais que se recollen nos traballos de mantemento das áreas verdes. A concelleira de Medio Ambiente, María Castelao, inaugurou hoxe o primeiro composteiro municipal da rede que o Concello vai instalar nos parques da cidade. Neles, os restos vexetais que se van recollendo durante as tarefas de mantemento das áreas verdes transformaránse en abono que se utilizará de novo nos xardíns. E iso, ademais de ser bo para o medio ambiente, é bo para a economía. Os residuos verdes e vexetais que se xeran nas podas e nas segas, eso o que conseguimos con isto é reempregalo e utilizalo despois como abono nas propias zonas verdes, facendo así que ademais aforremos en abonos, nos abonos que se empregaban pois ata o momento nas zonas verdes, que había que pagar, que había que costear, que agora pois xeraremos nos mesmos. E ademais tamén supón un aforro na xestión dos propios residuos que antes pois había que leválos a outros xestores externos e que agora será o propio Concello o que asuma esta xestión. Ademais do da Selva Negra, ao longo desta semana, entrarán en funcionamento os composteiros instalados en Costa Bella, Belvís, Volta do Castro, o Parque de Carlomagno e o Viveiro Municipal de Lamas de Abade. O primeiro compost sairá deles nun prazo de 4 meses. A creación desta rede custou preto de 185.000 euros que foron asumidos por CESPA, a concesionaria do servizo, dentro das melloras incluídas no seu contrato. Por certo, que María Castelao informou hoxe dos traballos de desbroce e mantemento que se realizarán este ano e o que ven na Selva Negra e no Monte de Deus. O obxectivo é repoñer as árbores destas zonas que non tiveron un crecemento axeitado.
O próximo día 23 cúmprense 25 anos da declaración do Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural europeo, un distintivo que se lle concedeu á Ruta Xacobea por ser un dos grandes espazos da memoria colectiva intercontinental. Un cuarto de século despois, o Camiño mantén estes valores. Lembralo é un dos obxectivos das actividades cas que a Xunta vai celebrar estas bodas de prata. Aínda que o Concello compostelán vai organizar o acto central do 25 aniversario da declaración do Camiño de Santiago como primeiro itinerario cultural europeo, a Xunta tamén quere poñer o seu grande area nesta celebración. E é que, lembra o xerente do Xacobeo, esta non foi unha designación calquera. A importancia que ten esta declaración de primeiro itinerario cultural europeo nos tempos modernos e nos últimos anos para ver a importancia e a rehabilitación do Camiño de Santiago que está tendo nestes últimos anos. O Xacobeo organiza 3 eventos nestas bodas de prata. O primeiro é unha exposición no Museo das Peregrinacións de Santiago, comisariada por Francisco Singul. Trátase dunha mostra audiovisual que aporta unha visión artística da Ruta Xacobea. E é unha exposición audiovisual sobre a ruta de peregrinación de Santiago de Compostela desde Europa Central hasta Santiago, destacando os camiños, as paisaxes históricas e aqueles lugares da memoria común europea ligado ao fenómeno das peregrinacións xacobeas. A exposición poderase visitar dende o próximo martes ata o 27 de decembro. A maiores, tamén o día 23, o Xacobeo organiza unha mesa redonda sobre o aniversario que se celebrará no Hostal dos Reis Católicos ca participación de distintos expertos sobre o Camiño de Santiago chegados de todo o mundo. Na mesma xornada, o Salón Teatro acollerá un pase gratuito da película The Way de Martin Sheen a partir das 9:30 da noite. As entradas pódense recoller ata 10 minutos antes da proxección. Outra de aniversarios neste 2012 cúmprese o segundo centenario do nacemento do que fora o pai da química moderna en Galicia, de Antonio Casares. A Universidade de Santiago, da que foi reitor, vai render homenaxe cun programa de actividades que se desenvolverán ao longo de todo o curso académico. De organizalas, encargouse unha comisión na que estiveron representadas todas as facultades cas que Casares mantivo algunha relación, que, por certo, non foron poucas. As facultades de Medicina, Farmacia, Bioloxía, Matemáticas e Física xúntanse para homenaxear o que foi un dos seus máis insignes profesores, Antonio Casares. Neste 2012 cúmprense 200 anos do seu nacemento e a Universidade de Santiago quere poñer en valor a figura do que fora un dos seus reitores e do que está considerado como o pai da química moderna en Galicia. Méritos non lle faltan. Un home que buscaba aplicacións prácticas aos coñecementos científicos, a agricultura, o tema do viño, as aguas mineromedicinais foron temas que lle ocuparon, o tema da nutrición foi outro tema que lle ocupou, o tema da anestesia, el foi o introductor. El sintetizou o cloroformo pouco tempo despois de que se fixeran as primeiras anestesias en Edimburgo con cloroformo, despois das anestesias dos Estados Unidos. Da relación de Antonio Casares coa anestesia falou o médico especialista Vicente Ginesta na ponencia que inaugurou esta mesma tarde o programa de actividades na Facultade de Medicina. Coincidindo co patrón deste centro, o próximo venres, o presidente da Real Academia de Medicina e Cirurxía, o profesor José Carro, pronunciará a conferencia Casares e a autenticación dos restos do apóstolo. Ademais das charlas, o ano de Casares traerá ao Colexio de Fonseca unha exposición sobre a figura do científico que estará aberta do 30 de outubro ao 31 de decembro. Xa en abril, e coincidindo co 125 aniversario do pasamento de Antonio Casares, presentarase un libro recompilatorio destas actividades. E todo isto no mesmo día no que arranca AMAL, o Festival de Cine Euroárabe, que vai xa pola súa 10ª edición. Neste aniversario, o certame quere achegarse a un público máis numeroso e, para iso, bota man das películas, pero tamén doutras moitas actividades paralelas. Ata o próximo día 20, Santiago respirará a cultura árabe por todos os recunchos. Polas mañás, AMAL traerá proxeccións preescolares ás 11 da mañá no Hotel Araguanei e tamén pros maiores no mesmo escenario e a 1 da tarde. As primeiras proxeccións da sección oficial do certame foron ás 6:30 desta tarde no Teatro Principal e arrancaron con varias curtas documentais. A esta hora, o público está a ver outro documental, desta vez longametraxe, chamado Beirut, Bos Aires, Beirut.
de Hernán Belón e Grace Pinelli. Ás 10 da noite e ás 12 serán as primeiras películas de ficción. De repente e Under the Sky. Ademais de cine, Amal traenos unha exposición de selos árabes na Igrexa da Universidade, unha mostra de cartéis no Hotel Araguanei e a Semana da Gastronomía Árabe no Restaurante Canei. Pois ademais das propostas que nos trae Amal, teñen outras cousas que facer no seu tempo libre en Compostela. Chegámoslles algunhas ideas na nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia, imos coñecer de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Unha fronte fría deixará nos mañá ceos moi anubrados e chuvias generalizadas, máis fortes e persistentes nas provincias da Coruña e Pontevedra. Os ventos serán moderados do suroeste e as temperaturas subirán de xeito moderado. No mércores os ceos estarán cubertos con chuvias puntualmente moderadas, máis generalizadas durante a tarde. As temperaturas permanecerán sen cambios significativos e os ventos serán moderados do suroeste con refachos fortes no litoral e nas zonas altas. Para o xoves agárdanse ceos anubrados e precipitacións intermitentes. As temperaturas baixarán, sobre todo as mínimas. Os ventos comezarán soprando de compoñente sur e irán virando a noroeste segundo avance o día. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias persistentes e puntualmente fortes. O vento será moderado do sudoeste durante toda a xornada e as temperaturas manteránse sen cambios. Os ceos estarán anubrados no mércores con chuvias máis probables a partir da tarde. O vento será moderado do sudoeste e as temperaturas manteránse sen cambios. Xoves, os ceos presentarán intervalos anubrados con chuvias intermitentes. O vento será moderado do sudoeste polo día e frouxo do oeste pola noite. As temperaturas mínimas baixarán lixeiramente, pero as máximas manteránse sen cambios. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas non se movan, que nun minutiño regresamos co preguntoiro.